16 de outubro do ano 2004, cando se constituiu unha comisión para a realización deste monumento. Aquelo coincidía con un feito que era que no goberno municipal de Baiona estaba en cultura Ana María Rodríguez, que impulsou definitivamente a posibilidade de realizarlo. Sempre tivemos unhas inquietudes ca volta dos 9 que nunca se facía nada, con un feito histórico pois bastante triste que tivemos no noso povo. Era unha maneira tamén de respeitar os descendentes dos mortos que se quedaron vivos, sufrindo toda esta diáspora mental. 9 visións dun monumento e encargamos a 9 fotógrafos e fotógrafas do Valmiñor a realización dunha imaxe sobre o monumento que inauguráramos uns meses antes. A 9 pintores do Valmiñor para que realizasen 9 cadros sobre este tema. E o terceiro elemento foi a realización dun recital poético con 9 poetas. Orde indesexável que cala a bombardeira e a violencia feroz, cobarde e fría racha a noite. 4, 5, 6 golpes, 7 golpes, son 8 golpes, 9.